traballar sin cobrar iso ni falar. Que non se vos pase pola cabeza. Nunca traballedes gratis, por favor. A la mierda. ¿Saben por qué algunos de los cadáveres tienen los dedos cortados o los dientes arrancados? El mar le puede hacer cosas terribles a un cuerpo. Y ni le cuento a los hombres y las mujeres. Sí, tienes razón. Sería otra. No sería eu. Levaremos 40 minutos en coche. A unha casa no medio da nada. Realmente imaginas a agresión no teu corpo? Sí, eu sí. Ou como te defenderías dela, ou que farías? Todas as conversas xiran xa sobre a chegada a Madrid dunha personaxe desconcertante. Coñecerei axiña as súas intencións. Cales son os seus amigos? Que inimigos? Están a falar da duquesa da Gloria. Aldeas cheas de mortos, convivindo cos vivos. Asexan. Grita disparo, quédate quieta. Detenida el 25 de julio de 1975 por un grupo de militares vestidos de civil. Ao principio foi moi feliz. Tanto que case se esqueceu de onde viña. Ninguén pode deixar de ser quen é para sempre.